Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías, dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado. E máis tarde xa en Romarigo para xogar no polideportivo. En Coiro no Castrillo
Padre. ¿Vale? Ya no me da menos. Siempre se escucha ya. Entra en videos. Está ahí en YouTube. No, es que no me las sensaciones. ¿Está? A ver, ponlo. Sí, ahora sí. No sé si se refiere a eso. Pero ese es el partido, es el Asco. Sí, vale, pues no.
Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías, dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado, e máis tarde xa en Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas,
de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, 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 Cangas. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral, e baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real, ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, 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 cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado, e máis tarde xa en Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilusión, ata chegar ao cume do balonmán no fervedoiro do Gatañal. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, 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 cangas. Comezamos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral, e baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real, ata 20 por 40 da avenida Vicente. A
Boiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquíns. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas. Despois xogamos no asfaltado do aterrado xunto ao mercado, e máis tarde xa en Romarigo para xogar do polideportivo. En Coiro no Castrillo tamén xogamos con ilu.
Somos nos 60 e tantos, éramos uns cantos con moita moral. E baixábamos as portarías dando tumbos pola rúa real. Ata 20 por 40 da avenida Vicente. A beiriña estaban os sardíns, pero a nosa pista era de adoquins. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, defensa, ataque en acción, coa mellor afición. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, somos de sangue quente, aquí ninguén se rende. Cangas, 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 Club Balonmán Cangas, Balonmán Cangas, Balonmán Cangas. Cangas, cangas, cangas.
Vamos a volver. ¿Vale?